É Uxía Pedreira unha voz indómita, pero ao tempo esencial no desenvolvemento da música galega deste século. Unha muller poliédrica, salvaxe, rebelde e sofisticada, co don da palabra escrita e cantada. Creadora infatigable, dinamizadora empedernida, compositora e intérprete de talento e de personalidade exuberante, a Pedreira foi a encargada de pechar a edición 2024 do Xoves de Codas. Un chisco antes mantivemos esta conversa a corazón aberto, e é que ela non é quen de facer as cousas de outro xeito. Uxía Pedreira, a Pedreira, como te chamo? Como que irás? Últimamente... Pedre. No, últimamente, pues a xente así do oficio me chama Pedreira, pero máis acercalos, Uxía, claro. Uxía, bueno, pues entonces nos acercamos, Vale. non? Que para eso nos coñecemos de moito. Sí, de fai moito tempo. Sí, señor. Moitas veces escoito, non, ou leo, Uxía Pedreira é unha figura esencial no noso discurrir musical. Moitas veces esas cousas dicen, ti sabes, como frases feitas, non? Pero que no teu caso é absolutamente certo, non? O sea, a figura, estes días percorrendo un pouco a túa biografía, que estás aí, o sea, claro, Chouteira, non? Que era Chouteira? Chouteira era unha tolería no momento que saiu, e mira ahora, non? A lembranza que queda dela, e aí estabas ti. Como recordas aqueles inicios nun tempo no que non era tan propicio o ambiente nin a escena con respecto a ese tipo de propostas, claro? Sí, eu naquela época que eu recordo que gravei o primeiro disco con 24 anos, con Chouteira, ou eu iba a cumplir 24 anos. E era un pouco naif eu con todo, porque ademais, vindo así de donde veño, do Cantábrico, ali do norte, mar por medio con Inglaterra, pois a miña inspiración estaba moi lonxe do que vía en Galicia. E hasta que me fun acoplando, eu teño esa lembranza de Choutera de dicer cuántas Galicias hai, non? Porque eu salía de un mundo ali, musical, totalmente diferente, pero totalmente diferente, digo. Entón, achegueime ao mundo da gaita, que non tiña ni idea, achegueime a casi todos os mundos, e por curiosidade, e por exploradora e por inconsciente tamén, pois achegueime a moitos mundos musicais. O que viña, Non por visionaria. no, bueno, si podes decir porque quería ver o que hai, entón, pois, cando se acercaban a min os de rock, pois eu tirábame á piscina e moitas locuras que me tenen colocado en, en espacios e en lugares, por aventura, por aventura. É que claro, ti imagínate agora, no 2024, presentar un proxecto como podía ser Nenos da Revolta, ou como podía ser Xenreira, ou como podía ser Galegos. O sea, ahora mismo tería unha repercusión tremenda un proxecto así, non? Con aquela capacidade de innovación e con aquela posta en escena e aquela potencia que tiñan aqueles proxectos, o que pasa que se cadra adiantáronse ao seu tempo e non foron entendidos. Bueno, o rock galego tiña nos 90 foi moi interesante, sí, porque había moito pensamento interesante. E eran colegas da universidade, para min. Éramos todos colegas da universidade, entón, pois, mentras estabas na biblioteca, na cafetería estabas facendo unha letra. Entón, era como todo normal, sabes? Non sei. E despois chega ni máis ni menos que Nordestinos e, por último, antes da túa carreira en solitario, Marful, non? Con Guadi e con Ave, non? Eso... Claro, é que, pero aquí o punto importante para que chegase a Nordestinas, Marful e tal, foi o Conservatorio de Música Claro, Tradicional ahora de falamos. Lalín. Ese foi o punto importante, porque eu me fixen con 27 anos directora de un tema difícil. E eu a Lalín teñolle moito cariño e ademais agradecemento porque me abriron moitos camiños, pero políticamente era complexo para 27 anos e o relacionamento. Entón, aí foi un viveiro. Aí pensa que o mellor pasaron máis de 500 alumnos e parte deles alumnos que están en escenarios e facendo xiras entón, ese foi un viveiro onde os profes, os alumnos, pois creamos unha familia. Eu puxen moito corazón en que nos relacionáramos ben e en ter pensamento para crear
novos espacios para a música. Eu aí meten moita enerxía. Que claro, conservatorio de música tradicional, ata que punto Sí. era importante, non, para algo como a música tradicional, que sempre se falou de transmisión oral, de improvisación, de repente, dotalo desa ensinanza máis ou menos regrada. Era moi importante porque eu vía moitas carencias en aquel momento, carencias que aínda existen, é dicir, nós ali estudiamos historia da música galega e non somente enfilada para a música tradicional, non? Sino para que conoceramos como o contexto galego estaba situado en Europa e no planeta. Entón, iso cambia moito a cousa. Tamén fixemos congresos de antropoloxía musical, revisamos letras, compositores, currículum, que outra maneira hai pedagóxica para ensinar as artes. Tamén foi un punto de inflexión non só na miña vida, eu aseguro que en todos os que estivemos ali, porque éramos novos, os nosos cerebros estaban a tope na creatividade e en facer conexións entre distintas partes do país. Eu ben sei que ti nunca tiras da falsa modestia, así que atrévome. Canto lle debe o boom actual da escena tradi, e do tradi galego, ao Conservatorio e á Central Folke? Pois ahora mesmo creo que teño unha taquicardia. Xa sabías que... Non, non é unha cuestión de débeda. Aquí naide debe nada, todo o mundo pon a súa pedra para mellorar o ben común, creo. Pero que sí que abrimos e que desbrozamos, afeito, aseguro. E con 50 anos publicas, ou asinas, mellor dito, publicaches moito, pero asinas o primeiro disco co teu nome ou co teu apelido. Sí, sí, pero por esa historia que te digo, son filla única e eu creo que eso tamén influye en que me líe con moita xente. E entón, que líome con grupos de xente e con proxectos, pois vamos a facer eso, pois vamos a morte a facer iso. Entón, pero desde que naceu Lúa, como que repleguei, desde que naceu a miña filla, con parálisis cerebral, fixen un stop, mirei todo desde outro punto de vista, e dixen, no, agora colles o dedo, giras, e todo hacia ti. E estou nese proceso. Sintes máis pudor cando asinas co teu nome que cando asinas no paraugas dun grupo? No, para nada, no. Pero supoño que eu creo que foi desde esta maternidade tan cruda, tan dura, que adquirín unha seguridade que o mellor non tiña antes, mira tú. Porque a diversidade funcional te coloca en unha situación supostamente que para todo o mundo é difícil, mas eu vexolle tal grado de beleza e de posibilidades a explorar que a min solo me trouxo ben entrar en ese planeta tan extraño. Ti falabas de que a Central Folke fora un punto de inflexión, realmente o punto de inflexión máis gordo, máis grande da tua vida foi o nacemento de Lúa, Sí, no? A filla con parálisis cerebral, sí. non só en canto a traxectoria vital, senón tamén en canto a traxectoria profesional, non? Tú, nese momento, no 2014, decides parar para volcarte nos coidados de Lúa, e agora que retomas a actividade, resulta que Lúa é a túa principal fonte de inspiración. Claro, porque outro día estaba lendo un libro que se chama Antiterapia, que me parece interesantísimo, e decían que agora estamos situados na diversidade sexual, a tope. E situados, evidentemente, na diversidade racial e todo o marketing e todo o capitalismo vai por aí, non? Pero que realmente onde está a salsa é na diversidade de inteligencias. E entón é por aí polo que a mí me inspira tanto Lúa como os seus compañeiros, porque a maneira que tenen de escoitar todo, as voces, a música, todo,
para min é como se estuvera lendo unha enciclopedia, o sea, é bestial a información que me dá esta nena, e a nena, e os compañeros, o colexio, a fundación, todo o que vai con el. E como ela escoita a música, tamén me levou a filtrar, vai, isto non é importante, vaya, isto xa está estúpido, pois aquelo, entón, grazas a ela, eu empecé a escoitar diferente, e polo tanto o disco que íbamos, o basal que facíamos en Friol, pois eu gravaba, facíamos cousas, os músicos enviaban, volvía a casa e poñía a ela. Sí. Hombre, claro. Y entonces veía dónde estaba el, ¿cómo se dice? Con dónde estaba a esencia e dónde estaban as cousas interesantes. E houve cancións que desbotaras porque... No, de cancións no, as cancións iba directamente, sabía cales iba a facer, pero sí, por exemplo, dinámicas, non? E logo xa foi super bello cando grabou, pois como se escoitaba a sí misma, non? Eso era super bello, sí. De feito, ela acaba o disco, non? Que foi, bueno, foi un xesto moi bonito porque empezas coa tua nai e acabas coa tua filla, o disco. Sí, porque a miña nai canta moi ben, ten un don para a música brutal, e Lúa, pois, ten un don para o jazz, claro, porque ela improvisa, pero improvisa na nota, en escala, e improvisa de unha maneira genial, non? Dentro das súas lesións, claro. Ademais de Lúa, hai outro elemento que condiciona moito a túa música, non? Porque sempre está moi vencellada, moi arraigada a él, que é o territorio. Sí. Ata que punto inflúe o lugar onde creas con respecto á música que creas? Sí, a min total. Eu cando vivía aquí, pois os versos salían daqui, ou das miñas vivencias daqui, ou das situacións de beleza ou de tristeza, eu creo que o territorio nos conecta directamente coa poesía vital, non? Entón, pois, alá me pasa exactamente o mesmo. Eu son moi marítima, son de estar todo o día na agua e no mar, e entón, pois inspírome e creo con ese horizonte nos ollos, con eso que miro. Como lembras os teus 5 anos aquí na Illa de Arousa? Uah! Moita festa. Moita festa, moi bon peixe, moi bons mariscos. Moi boviño. Moi boviño, sí, porque disfrutei moito da comarca, que mira onde estamos, que estamos vendo. Ben, e logo tamén fun un pouco, vivía nunha casa colectiva, que nunca me pasara eso, non? E estaba tamén moi pendente da xente, e de axudar, e de coidar. Moi ben, fui moi feliz aquí, además tiña habitación directa así ao mar, guapísimo. Liguei moito. Moi ben, fui moi feliz, sí, moi feliz. E agora, casa, que é outro concepto que va asociado á tua música de forma permanente, ahora a casa é a Mariña. A Mariña, sí, por agora sí, por agora a casa é a Mariña. E estar pendente dos cuidados, sí, sí, pero gustaríame moitísimo salir, porque últimamente pásame que cada vez é como se a vida me colocara en vas a tocar e levas unha función máis alá de tocar e tes que volver sana e salva e aí van a pasar máis cousas que unhas cancións. Entón, os concertos están sendo moi... me removen e vexo que, bueno, que é máis alá de tocar a miña chegada a un lugar. De feito, en Ribeiras do Eo dis canto para ter saúde. Sí, porque o tema saúde, desde que empezou toda esta vida con Lúa, pois, claro, pois se antes un iba un pouco máis salvaje, pois agora ando con máis cuidado no sentir, no pensar, no decir, no falar, ando con máis cuidado para estar eu sana e salva. E segue sendo saúde, a pesar de, joder,
Ti en toda a túa traxectoria ben o sabes, non? A pesar dos quebradeiros de cabeza que provoca e dos sinsabores que xera, a música segue sendo saúde. Bueno, hai quebraderos de cabeza e todo eso, eu entendo que te refires á parte máis comercial, Sí, por suposto. porque todo o Claro, mundo claro. está está moita xente, pois, que queres bolos, que queres máis proxección, que non sei que. Pero eu non vivo diariamente así, eh? Eu penso que me tocou este líquido da música, porque tamén me podía ter tocado da pintura, pero como que me tocou este líquido musical e creo que por o que te decía antes, por eu coñecerme, recoñecerme e axudar tamén a outra persoa a través da arte a que así o faga. E creo tamén que a toda a xente que temos, todo mundo ten un don e un talento. E se o desenvolvemos, pareceme que é algo de futuro de cada un, sabes? Desenvolver o seu don e o seu talento. Ás veces teño, por iso que dices tú, que ás veces teño dito, vai, vou a seguir na música, se é tan difícil ao punto comercial. E teño tido baixóns, pero tamén teño tido xiras enormes, e Brasil, e Cuba, e Inglaterra, e Francia, e fun a non sei cantos E o sitios. concerto do Colón. E o concerto do Colón e o Parlamento Europeo. Entón, como eu creo que como moitos oficios, é de sube e baixa. De sube e baixa. Estou seguro, polo que temos falado moitas veces, que se che pregunto cal é a palabra máis importante da tua vida, vanme decir filla. Pero, despois de filla, cal sería? Ti que eres tanto de palabras, A primeira non é filla. Non é filla, non? Non. A primeira son eu. Ah, Sí, pero se eu non estou ben, non hai filla. O sea, a primeira é que eu ben de saúde mental e para eso sei cuáles son as cousas que teño que facer. É un autotraballo, sí. No, a primeira son eu. que importante, non? Sí, sí, sí. A máis importante son eu. Es que si non avanza a cosa. Teño dito cousas así que sempre me deixan moito que pensar. Eu lembro unha ocasión que me dixeches que o prazer é engañoso porque te leva a fuxir da realidade. E que é algo que hai que manter, dixeche unha palabra fermosísima que é acabicornado. Cabicornado. É que a palabra cabicornada sempre me fixo muchísima gracia, porque escoitaba eu por ali pola Mariña, cabicornado, e eu, isto que cabicornada. Hasta que me dixeron, é eso, e é que unha corda colle o corno de unha vaca e atas á perna, entón a vaca anda así. E hai que acabicornar o prazer. para mí, sí, totalmente. Eu creo que estar no real, no auténticamente real, ni desexo, nin placer, nin todo ese rollo, no real, e no silencio, e non esperar nada, que a partir de aí, cando consigues eso, e non o consigo sempre, é cando empezan a suceder as cousas. Cando non hai expectativa, cando non hai expectativa. Claro, estamos dicindo aquí que hai unha empresa e tenen que... hai planes, non? Hai planes... É diferente, é outro tipo de mundo, pero... Vamos, que eu se pudera ser monje tibetano sería... pero non podo, menos con esto. Me rindo. E xa aproveito a palabra que me gustou moitísimo. Como fas para acabicornar a dor? Pois, isto parece unha entrevista de psicología. Acaso esperabas outra cousa? Me mata, este tío me mata. Pero, bueno, que a dor dá moita información e todos temos dores de algo, non? E o corazoncito e tal, pero dá moita información de hacia onde tens que estar atenta. Entón, e tamén son, eu aí son un pouco como o meu pai é moi optimista.
pesar dos achaques da vida. É moi optimista, un tipo que tira moito para adiante. Pero non por loita, non? Sino por en busca da calma. Tamén ten así un aspecto un pouco Buda. Daí a portada que fixeches. Non, a portada foi... Sí, a portada, pois mira, non era por ese lado, ahora que o dices. A portada esta do segmento é moi bonita. É moi bonita, sí, é moi bonita. Era un pouco, pois, por amor a as Venus paleolíticas que me gustan tanto, e a pedra en sí. Que pasa, claro, como non se vai ser así contigo? Eu revisando estes días entrevistas que temos feito onde hai moito, no 2014 dixeches unha cousa desas bestias. Eu vivo no pánico. Dixo, hostia, Daquela sí, carallo. daquela sí. No 2014 vivía no pánico, te lo puedo asegurar. E hoxe, onde vives? Non, hoy no. Pero nacendo Lúa no 2013, no 2014 eu vivía no pánico. Ter unha nena que non entendes absolutamente nada, sí, absolutamente no pánico. De ti se ten dito cousas moi bonitas, non? Pero a mí fixo moita gracia. Germán Copini dixo de ti que eras un tritón. Con que animal te identificas? A ver, é que o de Germán Copini, cuidado, eu nunca o tuve en diante, o sea, nunca nos vimos, pero me chamaba por teléfono, antes de 4 meses, 5 ou 6 meses antes de morrer. Entón, tuvimos moitas conversacións telefónicas, sí. Vamos, que eu teño un mundo de oficio musical raro atrás, non a la vista. Sí, acabo falando con moita xente, pero o que de Germán sí foi un golpe para min, porque tiñamos grandes conversas, sí. E o do tritón? Pois polo da profundidade. Sí, polo abismo. Dixeches antes que non serías monxe budista polo viño. Como é a túa relación cos nosos viños, co albariño? Boa, eu encantame, flipame o viño. Estou tamén moi ilusionada de estar hoxe aquí, porque eu sei que a bodega intentou que viniera moitas veces, e unhas veces, pois, sí, non o posible. Recordo que Rosa e Pablo unha vez me fixeran unha etiqueta. Me regalaron un viño de Martín Colos con etiqueta, con uns versos de Tristras, sabes, esta canción que utilizaron en Operación Triunfo. Entonces, pues a verdad que yo teño moitísimo, por Rosa e por Pablo principalmente, claro, moitísimo cariño a estas bodegas, e estou pues como moi ilusionada e hasta nerviosa de estar aquí, sí. Unha amiga túa, que acabas de citar, dixo que ti eras moito de barra, por eso escollemos esta esquina. É certo? Bueno, que me gusta o mundo da taberna, de falar, de conversar. O tema das tabernas, o mundo da taberna é glorioso en vivencias, non? E é tamén o lugar interesante para a comunidade nas zonas rurais, non? Se perderon tantas tabernas, unha pena, con esta Galiza abandonada tamén. Que imos ver esta tarde na terraza? Pois esta tarde, pois as cancións que leximos para pasar este brao, esta banda, que estou encantada de ter esta banda, que non me ha tocado la lotería con esta banda, non é unha banda, é unha bandaza, chamolle a Santa Banda, así que imagínate. Cachito, que ven dunha saga de músicos de Ferrol, importante. Sí, coñezo, sí. Cachito, sí, dunha saga de músicos importante. Caruso, que é brasileiro, pero que leva anos en Galiza, ahora está vivindo en Madrid, pero bueno. E é un tipo moi interesante porque combina guitarra clásica con guitarra rock, con música brasileira. E logo, pois, claro, eu axudeille a cruzar o Atlántico desde Cuba por aquel proxecto de descarga ao vivo de fusión da música galega cubana, Alejandro Vargas, que era quen dirixía musicalmente o proxecto. Quedouse, casouse, ten 2 fillos, e por fin volvemos a xuntarnos este mago do jazz, Alejandro e eu,
E entón somos os tres, recuperamos cancións miñas de varias épocas e así un cóctel, pois as lanzamos, sí. Escoiteche unha vez decir que somos unha bomba de emocións metida nun corpo, así que Sí, hoxe estou seguro que esas emocións van estoupar, esa bomba vai estoupar, vai rachar moitos corazóns, así que disfrutaremos lo que sexa así. gracias. Chin, chin.